Un dos actos máis destacados da programación cultural deste mes de maio será a inauguración da exposición coas obras presentadas ao 18º certame Isaac Díaz Pardo, que convoca a Deputación da Coruña. Será este venres día 10 a mediodía e pola tarde, a partir das 8:30, proxectarase no Cine Elma o documental Voces da Conserva. Como se fala tamén da conserva e da importancia que ten e que tuvo na nosa historia, local, polo menos, tamén comarcal, pero sobre todo me vou a centrar na Pobra, pois preparei un pequeno coloquio onde van a estar persoas que investigaron a historia das conserveiras na Pobra e tamén vai a estar o xerente de Ramón Franco para que nos explique un pouco porque decideu seguir apostando por esa tradición e o seu produto, non? Aí tamén a calidade que hai nas latas de Ramón Franco que, síguense facendo dese xeito tradicional que agora xa apenas queda na nosa comarca. En canto á colaboración cos centros escolares, ademais de agasallar con libros o alumnado de infantil, organizouse un xogo a modo de xincana para os escolares de primaria, que leva por título Maravillas de Galicia. O día 16 presentarase no auditorio do Museo Valle Inclán a biobibliografía de Luisa Villalta por parte da súa autora Esperanza Mariño. E o propio Día das Letras Galegas celebrarase unha feira no Cantón da Leña. Imos a facer como unha especie de feira pequeniña. Imos este ano a introducirnos por primeira vez. Imos a ter diferente, música tradicional e bailes tradicionais, imos a ter postos de restauración, algún postiño de artesanía, e aquí é onde temos a colaboración das diferentes asociacións culturais que hai aquí no concello. A feira vai a estar desde as 12 do mediodía hasta as 3 da tarde. Vai a instalarse tamén unha polbeira para que todos aqueles que queiran ese día xa comer e pasar o día ali, xa tamén o teñen resolto. O sábado 18 os máis pequenos gozarán de xogos populares no Parque do Castelo, mentres que o domingo 26 de maio o Obradoiro Teatro representará a obra Unha residencia con moita marcha no Cine Elma. A programación chegará a súa fin o 30 de maio coa presentación do libro Fora de xogo de José Luis Baño, gañador do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro.